En nombre de la región, permítanme darles la bienvenida y agradecerles su asistencia a este Foro de la Región, que hoy se celebra aquí en el Centro Cultural Marcos Valcárcel de la Diputación de Orense y en directo en la retransmisión en streaming que hacemos a través de la web, de nuestra web, laregion.es. Hoy vamos a hablar de arte, de la forma de hacer arte a través de editar libros, que es lo que nos propone nuestro invitado de hoy, el más prestigioso editor español, el orensano Manuel Moleiro, al que le agradezco muy sinceramente, especialmente hoy, su asistencia a este foro. Desde que fundó su propia empresa editorial, hace ya 25 años, este año se cumple su 25º aniversario, el empeño de Manuel Moleiro ha sido clonar joyas bibliográficas, obras excepcionales que han sido disfrutadas por muy poca gente, libros exclusivos que por su gran valor se conservan y se custodian en museos y en bibliotecas nacionales. De esta forma, con un trabajo minucioso, tanto de investigación como de edición, de impresión y de producción, las obras de Moleiro, los casi originales que él fabrica con perfección, son puestos a disposición de todo el mundo y están destinados a todo aquel que quiera tener un ejemplar o que pueda, porque los libros de Manuel Moleiro tienen un gran valor y también tienen un buen precio. No resulta fácil tener la oportunidad de compartir el tiempo y la experiencia de alguien que hace un trabajo único en su género, un trabajo que además roza la perfección y un trabajo que ha sido reconocido a nivel mundial como muy prestigioso. Hoy tenemos la fortuna de contar en el Foro de la Región con uno de los emprendedores apasionados por su trabajo que provocan que nos preguntemos por qué hace lo que nadie hace. Manuel, confío en que podamos tener respuesta a esa pregunta. Muchas gracias. Muchísimas gracias, señor Ledesma. Muchísimas gracias a todos ustedes por estar aquí. Quiero agradecer antes que nada al Foro de la Región y muy especialmente a don Manuel Ledesma el que me hayan invitado. Para mí ha sido difícil venir hoy, era complicado por la situación especial. Eu estudiei xa na... Non sei se prefieren que hable gallego ou castellano, a mí me dá exactamente igual. Galego, moi ben. Moi ben. Digamos, un galego de Cea, San Facundo de Cea, un gallego un pouco especial, que se falamos por aí, non? Pero, bueno, que estaba comentando un día un tanto especial, é dicir, que estudiei xa na Universidade de Barcelona, vivo ali hai moitísimos anos, a pesar de que me movín prácticamente por medio mundo, hai poucos países en Europa onde non haya estado por traballo, as bibliotecas en Londres, en París, en Italia, en Alemania, Portugal, por supuesto, aquí, en fin, en Rusia, nun sinfín deles, onde estuve precisamente agora no mes de junio. Pero, bueno, tuve 3 fillos en Barcelona, teño 3 netos en Barcelona, que son medio italianos, medios españoles, porque a nai é de Florencia. A situación era un tanto delicada, un tanto problemática, ¿no? Pero bueno, aquí estamos, encantado de estar con ustedes e de comentar un pouco unha experiencia personal, por que faer o que nadie fai. Está claro que se faemos o que alguén fai, estamos copiando, tratando de mellorar ou tratando de seguir unha línea. Eso sempre o considerei un error. Sorprendeume moito unha das cousas que me chamou a atención é a persona que pretende pintar e pretende imitar a Picasso ou pretende imitar non sei, a Velázquez ou o Greco ou a cualquier pintor moderno destes momentos. Sempre terá un punto de referencia difícil de igualar, difícil de estar ao mismo nivel, porque Picasso só houbo un, Velázquez só houbo un, moitos outros nese mesmo sentido. Vexo tamén moito nos humoristas, a mí non me gustan nada os humoristas que reproducen os chistes dos outros autores. Entón, é un motivo de por que faer o que nadie fai, porque en todo caso sempre é unha innovación, é algo diferente, é algo
distinto é que permite on desarrollar a súa creatividade ou dar rienda suelta ás ilusións que a veces poden colmarse en éxitos ou poden colmarse en fracasos. Generalmente a vida é moi injusta nese tipo de cousas. Un pode faer nun libro 2000 páxinas ben, pero se fai unha mal, esa é a que vai ver todo o mundo. Ninguén vai ver as 999 que un fixera ben, senón que vai ver esa que estaba mal. E o meu traballo, digamos, pode parecer pretencioso, dicir, o faer o comentario de imaginar, de tentar de copiar o a Picasso este ou o outro, unha persona que fai reproduccións de manuscritos originales, non? Porque a fin de contas é unha copialo, pero é copialo ou plasmalo, ou como dixo o diario Le Monde, falando precisamente de isto clonalo, é dicir, de faer multiplicar ese original por razóns fundamentales. Primeira razón, quizás, é a conservación de ese libro, de ese códice que sobreviviu ao paso da historia e ao paso do tempo por unha única razón, por ser excepcional. Se non fora excepcional, houbera desaparecido. Desapareceron moitos códices, moitos libros importantes, pero eu creo que sobreviviron os millores, salvo, excepto algunhas excepcións, porque cando un ten un gran problema, por exemplo, na situación agora actual que había, que supoño que hoxe terminará, en mismo Cataluña, por poñer un exemplo de carácter político, un exemplo que todo o mundo está vendo, ou que todo o mundo pensou nel neste momento, que un se leva dai, pois o que máis quere, non? Os máis ricos quizás levan as empresas máis grandes, pero a xente normalmente trata de salvar o que máis quere, é dicir, en caso de calquer percance, de calquer se lle incendia a casa, que é o que leva primeiro. E iso foi o que fixo que estas obras sobreviviran. Logo, porque cambiaron tantas veces de mao, que estuveron de mao desde, non sei, desde Pedro el Ceremonioso e terminaron finalmente na Biblioteca de Francia por obra e gracia de Napoleón Bonaparte, pero antes pasaron polas maus de Carlos V, ou polas maus do Duque de Berry, ou polas maus de Margarita de Austria, por falar dunha muller tremendamente ilustre, quizás a muller que tuvo máis libros, ou que tuvo a primeira biblioteca importante en Europa, ou quizás no mundo, non? Bueno, pasaron por as maus de todos eses, como digo, precisamente por esa razón de ser especiales, non? Vamos a fazer un recorrido para ver un pouquiño o... Bueno, este era o que dicía eu antes do diario Le Monde, que nun artículo no 29 de 9 de 2010 dicía que o meu traballo non é un traballo de un facsímil. Facsímiles fixéronse moito. Realmente eu cando pensei en clonar estas obras fixeime tres cousas fundamentales. Primeiro, o que fora a faer non se había feito nunca de modo íntegro, é dicir, podía haber unha foto, dúas fotos, que foron esas fotos que se fixeron nun momento, que están en todos os lados, pero que non son nin as máis significativas. É dicir, que sabía a xente do breviario de Isabel la Católica, por exemplo? O que sabía era o que dicía a señora Van House, que é unha conservadora na Biblioteca de Londres, que estudiou moi ampliamente, unha intelectual de primeira línea, e que viña a dicir que era unha obra excepcional desde todo punto de vista, e que era o tesoro que tiñan eles máis importante da Europa continental. Os ingleses sempre separaron moito, incluso nos desayunos, cando un dan o desayuno continental e o desayuno inglés, pero a xente non sabía nada máis. Eu fixen esa obra concretamente a petición da British, non tiña interés en faelo naquel momento, porque coincidía simultaneamente con o libro da felicidade, coincidíame tamén con Splendor Solis, e era un momento de exceso de traballo, non me presionaronme tanto que ao final optei por faelo. Encantado de faelo, porque foi un éxito total desde todo o punto de vista, independientemente dos problemas de traballo naquel momento. Bueno, aí está a traducción do que é un case original, que máis para
definir un traballo artesanal, minucioso, levado a cabo para realizar estas obras máis cercanas do clon que do facsímil, non? Bueno, aí temos un dos secretos do traballo. Cando se plantea fer unha obra desta envergadura, claro, non se pode utilizar un papel normal ou un papel que sea de arte ou calquer tipo de papel, porque é imposible reproducir a cromía que teñen os originales. É dicir, todos ustedes, quizás, moitos de ustedes teñen a experiencia de ver cuadros, non sei, de calquer pintor importante, logo van ao museo e quedanse asustados, quedanse tremendamente sorprendidos, e din, que libro máis malo teño aí e tal. Non, posiblemente sea un libro fantástico, este perfectamente realizado. E voulles poñer un exemplo logo máis adiante onde podemos ver. Eso ocurre porque é imposible reproducir dunha forma normal, en offset ou serigrafía ou do procedimento que sea, que non se faixa un tratamento previo do soporte, reproducir os colores originales. É totalmente imposible. Hai unha penetración. Eso todos temos o exemplo de cando estudiamos, sobre todo os máis vellos, que usaban os bolígrafos, non? Ou que diga as plumas esas que había o tinteiro, e pasaba o papel dun lado para outro. Que pasa con eso? Emborronaba, pero por outra parte perdía completamente a nitidez. Aí ven unha proba, bueno, non se ve tan moi ben que digamos. Bueno, sí, ves unha parte blanca, e na parte de arriba e pola arriba vese a continuidade. Ese é un pergamino, non un pergamino animal, senón un pergamino conseguido de forma de vegetales. Pero ven logo que por abaixo está blanco, non? Ese é un tratamento de estucado, é un tratamento especial que fago eu únicamente, creo que non hai ningún outro editor que faga eso actualmente. E o único objetivo que ten eso, que é caro, difícil, complicado, que influye moito aos cambios de temperatura, se hai humedad, se non hai humedad, por moi climatizado que teña o sitio onde vai a faer, ou precisamente o ser digamos, tremendamente sensible, o ser tan parecido que é unha piel tremendamente sensible. Se mollamos as mãos temos unha textura, se chegamos a máis secos temos outra textura diferente, eso prodúcense os mesmos movimentos, non? Que finalidade ten eso de estucalo, de pintalo, de preparalo? Bueno, Miguel Ángel preparaba os lienzos. Todos os grandes pintores antes preparaban os lienzos á hora de pintar. Por qué? Por un asunto moi simple, pero fundamental. Evitar que precisamente as pinturas, as tintas penetrasen e facilitar o secado por oxidación, e o secar por oxidación pódese conseguir os colores tan vivos, tan especiales que non hai ninguna outra forma de conseguirlos. Esa é unha das razóns, que é unha razón cara complicada. De hecho, eu fai uns 10, 15 anos con fabricante con unha gran fábrica de papel, eles decidiron faer unha prueba para evitar isto, non? Para evitar isto que ten un coste excepcional, porque además cada kilo de pintura se vale 904 euros. O sea que ten inconvenientes por todos os lados, non? É tremendamente sensible, hai dilatacións, hai moitísimos problemas. Buscar un elemento máis estable e que permitira evitar un proceso que é importante e é tremendamente caro. A verdade é que ao final se conseguiu un resultado, eu fixen todas as pruebas, eles fixeron o demais, e ese papel utilizan hoxe todos os editores do mundo, menos eu, que dan estas cousas. Por qué? Porque é imposible conseguir o mismo resultado. A veces estuve tentado, concretamente en algún libro fixen empecé a ver, e logo deixeino. Algúnas veces fixen postales de algunha miniatura bonita que mandamos por Navidad aos nosos clientes, amigos, etc. Pero xa non fixen a continuación, fixen a postal
pero non fixen o libro. Por qué? Porque hai que fer algo diferente, hai que fer algo que cando un ve o original e ve eso, visualmente non teña ningunha posibilidade de diferencialo un ou do outro. Eu mostro-me sorprendido moitas veces de cousas que levamos feito. De habelas conseguido, non? Bueno, ese é concretamente un libro da caza que acabo de acabar, que é o libro da caza de Gaston Phoebus. Claro, desgraciadamente, os colores que se poden ver aquí non reproducen nin de lexos a realidade, non? Pero conseguir esa nitidez é totalmente imposible se non se fixera o procedimento este de que esas tintas oxidaran e desa forma se conseguira o detalle. Teñan en conta que hai moitos factores. Aquí non se ve, non? Pero hai ouro, por exemplo, que se estampa a posteriore, hai un traballo minucioso que logo podemos ver. Mire, esta é a realización. Aí está, por exemplo, o original que está na Biblioteca de Francia. Ese é o escudo do Fernando, irmão de Carlos V, porque en algún momento foi da súa propiedade. Aí é o fondo, na foto do medio, é o fondo da sala onde faemos esos traballos. É un sitio onde, independientemente da luz, que é unha luz a 5.000 grados Kelvin, que é a luz perfecta e además que é homogénea na sala, para poder conseguir un detalle, porque senón dun trozo a outro, daqui a aquí, se temos diferencias de luz, hai un problema cas imaxes a hora de reproducir a realidade, non? Na outra fotografía, onde se ven os cas, é a fotografía de comparar unha das múltiples pruebas que faemos para a realización digamos, de conseguir unha que sea definitiva e logo con esa poder fazer as anteriores, non? Aí hai distintas escenas que son distintas flases de control e son en distintas ocasións, porque fais unha primeira, claro, como o libro hai que felo ali, é un dos grandes inconvenientes que isto ten, non? Que se femos un libro na Biblioteca Nacional de Francia, fémolo ali. Se o faemos en Rusia, fémolo en Rusia. Se o faemos na Morgan, en Nueva York, onde fixemos o pergamino Bindel, faémolo ali. Entonces, eso significa que se toman as notas, que se toman todas esas, e se volve. Dice como eso tal unha fotografía, unha cousa tan sencilla como o pergamino Bindel ou as cantigas de Martín Codas. Logo verémoslo con máis detalle. Fotografiamos cada páxina, verémosla aí en 468 megas. Un peso bastante elevado, para unha cousa simplísima, porque é un texto, un pentagrama, unhas notas, pequenos detalles que logo comentaremos para que vexan, porque que nos estudios que se fixeron deso dixeronse moitas tonterías moitísimas veces. Pero non porque a xente quixera dicir tonterías, non? Senón por detalles que veremos un pelín máis adiante. Bueno, este é precisamente o libro de horas de Enrique VIII. Estaba faendo isto cando eu... Isto está na Morgan de Nueva York. Sempre que vou a algunha biblioteca, a algún sitio por aí, donde sea, sempre me interesa ver se alguna cousa relacionada con nós, relacionada con Galicia, relacionada con o norte de Portugal, algo que se pudera usar, que me sorprende, non? Sorprende, porque prácticamente non hai nada. No Arquivo Nacional en Madrid está un libro que viña de Toxo Soutos, na Morgan está precisamente o pergamino Bindel, e hai moi poucas cousas, algo que se encontra son generalmente textos. Posiblemente haxa cousas no Vaticano encuadernadas no medio de algún libro que en algún momento se encontrarán. Por que encuadernar no medio de algún libro? Bueno, no Vaticano houve un momento en que tiñan tantos legajos, debía haber poucos cartos ou que foran encuadernábanse todos xuntos, e a veces estaba un vendo un libro en alemán e non dixeran ao meu modo de ver, non lle vamos poñer nombre.
precisamente por eso tantas tonterías, non? Refete esas dúas páxinas. Quizás aquí este a parte de atrás se ven algunhas, logo veremos máis en detalle, non sei, fíxense aí se ven algo en especial que posiblemente non viron os autores de múltiples estudios que se fixeron sobre el, non? Este é o original do pergamino Bindel, non? E eses son os dedos dunha persona que vai comigo cando facemos estas cousas, e eu estaba co móvil fendolle unha foto. Verán que aí respírase un aspecto magenta en todo o pergamino, medio rosa. Logo vamos a ver ese detalle. Ese é a onde estamos tomando notas, non é que se este tomando a nota no original. O original ese é o anterior. Fíxense o fondo que ten por abaixo de color, onde termina a páxina, que ten un color entre gris e especial. Claro, fotografiar sobre eso xa ten algún problema que agora o veremos. Aí é outra toma deso. Ejemplo de distintas fases de control de cromía, tamaño de página, el original, anotación de correcciones. Bueno, estos son, eso que hai por detrás, son cousas para nós, para fer anotacións, tomar referencias de colores, de detalles dese tipo, non? O que teñen eu teño á izquierda, aí teñen ustedes a súa izquierda tamén o original. Lástima, no ordenador aquí vese moito mellor que hai. E ali arriba hai unha gama de colores. Estamos tomando notas aí. Aquí temos unha fotografía. Aquí temos unha fotografía do original de 468 megas de peso, non? Aquí isto está reducido moitísimo, senón sería difícil de procesar. E seguramente ven aí, non? Ven eso, pero vese ben pouco, aparte do tramado ese de ampliado, non? Vemos aí unha escala de colores que está lateralmente. Vemos que cando se fai esa fotografía, unha cousa ben sencilla, ben elemental, non? Según a exposición de luz que se faga, non se faga, eso está posto. A fotografía fixo a Morgan, están fartos de fotografiar libros, pero a petición nosa, que as instruccións, pero eso que puxeron debaixo, pois sempre o haz de luz acaba contaminando a imaxe do pergamino. Entonces, se eso se reproduxera basándonos neso, habría un error fundamental a hora de reproducir o original. Por eso é imprescindible. Mira, aquí está unha foto tomada a trasluz con denotacións e tal. Posiblemente vexan algo moito máis alá do que vían antes, non? É un montón de buratos. Sí, vens? Bueno, pues mire, todos os especialistas, estudiosos, empezaron dicindo que isto era un rollo, un rótulo. É dicir, que isto estaba enrollado. Eso escribiron en tesis e hubo xente que ten un gran renombre a nivel internacional. Bueno, é algo que vendo original, logo daremos a razón de por que se cometen ese tipo de cousas. Eso nunca pode ser un rollo. Porque se fora, non estaría escrito, en primeiro lugar, neste sentido, estaría escrito no outro sentido. Os rótulos, normalmente estaban feitos para que hubieran ustedes, por exemplo. Se queremos ver isto, ustedes queren ver ao direito, eu estou non tiño que ler ao revés. É un detalle moi simple, quizás é mal explicado, pero fundamental. É dicir, un rollo vai escrito sempre a favor do que queren ver. Eso normalmente faíase nas iglesias, moitos son de carácter religioso. Pero hai outra cousa, hai outro detalle aquí moi importante, que son isto. Todos estes outros buratos e tal, bueno, isto é de cando estaba enterrado, como se llama, encuadernado en Diofichis, que na dobleza, pois, produceron os
buratos eses, ali tamén, por aí, e algúns outros máis de conservación. Isto non é do Pergamino, isto é restaurado pola Morgan, o trozo este por aquí, e o trozo aquel arriba tamén, e algúns outros detalles, non? É lástima de ver isto, non? Con todo este piselado, porque se non fora eso, vías mil veces millón. Estas son notas nosas, de, por exemplo, cando estamos anotando onde hai que fer un burato, algo, ou logo cando se fai, isto faise con láser. Faise con láser porque non hai outra forma de faelo máis exacta original con láser, porque é a mesma tecnología que se utiliza para operar un ollo e a precisión é absoluta e total. O interesante é identificalo, notalo, e iso que aparece na fotografía, se volvemos máis atrás, pois pense como unhas pequenas manchas, non? Isto non son manchas, isto son buratos que hai aí. Claro, a única identificación que ten a hora de faelo é faelo co original de diante, se non se fía por fotos, aunque sean de 468 megas, que é o que ten esa, é imposible de velo. Eso hai que, bueno, desde aí tampouco se verá, non? Hai que anotalo, hai que señalalo, e logo as notas, unha e outra vez, pois ao final, correxilo. Bueno, aí vese fantásticamente ben, e a razón dos puntos do medio. Bueno, díxose que era un rótulo, díxose que eran unhas follas simples. Se foran unhas follas soltas, este burato nunca existirían, porque esos buratos son do cosido dos libros. Eso o único que quere decir é que o Pergamiño Bindel, estas dúas páxinas, estes dous folios, estuveron encuadernados, cosidos. Non lle farían buratos para divertirse, senón para cocer dentro dun compendio máis amplio. Que había nese bloque máis amplio? Eso non o sabemos. Esa folla encuadernou o de Oficis de Cicerón, pero outras igual serviron para asar un chourizo no inverno, ou serviron para... Sí, é a realidade, é dicir, esa é a realidade, ou serviron para encuadernar outros que poden popular ou estar por aí ou non estar. Eu mesmo teño un libro de contas, solamente que ele está encuadernado ao revés, está encuadernado vendose as cantigas, vendose aquele é de música, vendose os pentagramas e vendose todo eso, e así o conservo, que lle comprei a un despistado unha vez en Barcelona. Despistado, non sabía o que tiña, non? Apareceu por ali de casualidade, e algunhas veces esas cousas ocurren. Pois, volvendo a eso, aí temos unha explicación sobre o Bindel que parece simple, non? Pero visto agora, pois é importante, é que o noso traballo cambiou. Isto son as fotografías sobre as cuales traballou Tabani, traballaron algúns máis, que escribiron tesis, son persoas reconocidas en todo o mundo por o seu traballo sobre o Bindel, por dicir que era un rollo que non foi nunca, non? Agora ten 96 ou 97 anos, non podemos pedir moito máis, non? Pero estas fotografías, que estas foron feitas por Pedro Bindel, ou Bindel, non sei como sería este home. A verdade é que é un personaxe que se alguén lle gusta escribir, ten unha vida apasionante. Este home descubriu o Pergamiño no 1914, pero ele é de Cuenca, era un rapaz que a súa ocupación era levarlle a comida na seitura, os que andaban cando había que rapar as ovellas e eso, levar a comida, ese tipo de cousas, analfabeto, non? E con 20 anos, bueno, antes de 20 anos, aos 20 anos todavía era analfabeto, morreu a nai, ou que diga nai, morreu o pai.
E a nai, por eso eu pola nai, a nai volvose a casar, e o padrasto, como se decía antes por aí, engrasaba, en fin, que o maltrataba, non? E o rapaz entón fuxiu, foise para Madrid, empezou primeiro a historiografía, o que se dice por aí, é que empezou traballando na Renfe, non? Bueno, a realidade, logo, se un fala con Neto ou con xente que conozca un pouco máis de detalle, a súa primeira actividade pois foi de sobrevivir en Madrid, pillando un bolso se podía ou o que fora, non? Así foi como entrou ao Rastro, e no Rastro empezouse fendo con libros que logo vendía. A verdade é que era un home tremendamente con unha inteligencia prodigiosa e con unha memoria todavía máis grande, non? E terminou comerciando, aprendendo inglés, aprendendo francés, terminou comerciando con, digamos, vendendo libros a autoridades en todo o mundo, non? De hecho, o mismo Pergamiño Bindel, que el, ao ver a tapa, a ver se vemos o lomo, isto era para explicar o rollo que estaba explicando antes con un exemplo práctico, que é un rollo, non? Sería escrito no sentido contrario, non sería nunca escrito como o Pergamiño Bindel, non? Se volvemos outra vez este home, cando el descubriu o Bindel, que xa digo, estaba cubrindo outro libro, veu, non sei, o trasluzo, veu que había algo polo outro lado e sacou a encuadernación e intentou por todos os medios que yo comprara algunha academia, foi a Academia de Historia, foi aquí, hasta Emilia Pardo Bazán foi a velo. Pero a todos lles pareceu, bueno, el quería 6.000 pesetas, tampouco quería tanto, non? Pero ninguén lles deu. Ninguén lles deu. Ao final acabou vendendo un diplomático catalán en Suecia que se chamaba, como se chamaba este home? Vila Mitjana, Rafael Mitjana, no ano 1918. Pero antes había feito fotografías, había feito un estudio, había publicado, en fin, que era unha persona tremendamente interesante. Para terminar a historia dos pasos do Bindel, non? Logo Mitjana ocorreuselle morrer, non? E por eso moitos dos estudios que están feitos sobre fotografías, vímola antes, creo, non? A fotografía, esa fotografía, están feitos sobre estas fotografías que foron feitas polo mismo Pedro Bindel, non? Pero este home ocorriuselle morrer, e a muller sempre dixo non. Quen quería ver a biblioteca ou quixera ver eso, que este Millana tiña moitos libros, dixo que ni hablar, que eso era dos españoles, e bueno, non foi accesible hasta que ela morreu. Cando ela morreu, que suele pasar cos herdeiros, cando non son directos, que te venden todo inmediatamente, non? E vendeuse no ano 1961 unha librería de Estocolmo, pois, polo que valían unhas cervezas ou unha cena nun restaurante normal, non nun restaurante especial, nun restaurante normal. Bueno, a librería de Estocolmo vendeu logo un anticuario inglés, no 1977 comprou a Morgan, non? De hecho, os grandes bibliotecas como museos, como Morgan, como Metropolitan, fixeron compras así, a veces, bueno, acordadas previamente, non? É dicir, que pasan pola mau dun e outro, pero igual todas as compras se fixeron sucesivamente xa por indicación deles, non? Porque, por exemplo, o Metropolitan de Nova York ten 15 páxinas do Beato de Liébana ao Códice de San Pedro de Cardeña, as 15 máis interesantes e máis bonitas, non? Cando foi o problema de España do 98, a pérdida das colonias e todo eso, e os problemas con Estados Unidos, pois a Embajada de Rusia en Madrid tiña esas páxinas e ofreceullas ao goberno español.
O goberno español dixe, non temos diñeiro ahora mismo para gastar nesto, o problema que acababa de ocurrir, non? E claro, os americanos tamén, depois xa da actividade, da posición que tuveron nese, sobre todo ca guerra de Cuba, pois non era un momento para vir a comprar e negociar. Entonces compraron os franceses, e os franceses pasaron directamente a Estados Unidos. É dicir, que compras dese tipo levanse feito algunhas, non? Eso é o rollo que comentábamos antes, non? Outra cousa que é importante é que cada vez que clonamos, trocamos un manuscrito, non só a xente ten acceso ao novo original, que pode sustituir o original en calquer momento, en calquer exposición, en calquer sitio, senón que eso ademais estudia todo o que eu fago, publicámoslo en español, en inglés, francés, e en determinados momentos, se o idioma o requiere, por exemplo, o estudio do Bindel tamén está publicado en gallego, ou a cartografía, por exemplo, que portuguesa da época dos descubrimientos tamén está en portugués, noutros idiomas. Aí está o estudio, por exemplo, do pergamiño Bindel, non? Vámoslo ver íntegro. O estudio é ese, non? É un estudio que aí teñen o... mira, teñen que non teñen nada, non se pode ver, non? O conteñido, non? Ao principio hai un prólogo de Scharrer, que é un que descubriu no 1990 outro pergamiño con cantigas no Arquivo Nacional da Torre do Tombo en Lisboa, e que logo se chamou Pergamino Scharrer, pero son cancións de amor, non son cantigas de amigo. Hai unha diferenciación entre as cantigas de Santa María, cantigas de carácter religioso, e o pergamiño, porque o pergamiño Bindel ten cancións, digamos, que canta unha señora ao lado da ría do Vigo, invocando, acordándose do marido, do amante, vai a saber de quen, non? Pero son cancións nese sentido, non? Non me acordo de todo o nombre dos distintos autores. Logo hai un estudio de Mariña Arbor da Universidade de Santiago. Eso nunca me perdonarán os de Vigo, non? Pero a verdade é que quizás bueno, non vamos a decir nada deso, non? E logo hai un estudio codicológico de distintas universidades. Está na Universidade de Milán, a ver se consigo abrir isto e me acordo do nombre dos autores. Bueno, se o queres saber, senón, obvio inmediatamente, non? É dicir, o que se tratou aquí ao fer este estudio. Esta é unha cousa que eu fixen única e exclusivamente por ser daqui, por sentimiento. Non eu nunca fago este tipo de cousas, non fago sempre cousas con imágenes, con pinturas, iba a decir de envergadura, pero podría haber xente que se sentira molesto ou ofendida, non era esa a pretensión, senón dun maior amplitud de volumen en todos os sentidos, non? Eso era a única, digamos, explicación. Bueno, depois xa ven unha descripción codicológica que fai Simone Marcenaro, un investigador de filoloxía románica da Universidade de Milán. Este señor fixe un estudio fantástico, porque, en primeiro lugar, o ter acceso a nosa reproducción, o poder cotejar co original tamén pola confianza que temos mesmo ca Morgan, pois este home comenta por primeira vez os buratos no centro da páxina e todo ese tipo de detalles que, bueno, que evitan
a confusión ou que estudios por aí ou que non se dé un prestigio a personas que he reconocido totalmente porque traballaban cas fotografías anteriores, entonces aí de eso non se pode saber nada, non? Logo hai un tal Antonio Ciaralli, que é o capítulo número 3, que é un profesor de paleografía e diplomática da Universidade de Perugia, que estudia o pergamiño desde o punto de vista diplomático en todos os sentidos. Estudiase tamén a música do pergamiño. Hai múltiples interpretacións que todos ustedes teñen oído sobre as cantigas, non? Bueno, aquí a raíz da investigación de Calvia, ao final gravamos un CD que non está previsto, ni moito menos, que as cantigas supuestamente como se cantaban naquel momento, con unha intención única e exclusivamente didáctica, non ten ninguna outra finalidade, non? Foron gravadas en Italia, nun ambiente máis ou menos similar. E logo ve un artículo de Rip Cohen, un profesor da Hosting University de Estados Unidos. Este hombre dice cousas moi interesantes e quizás atrevidas, non? Unha delas que dice do pergamiño Bindel é que creo que hasta notei o texto en algún lado, non? É a reproducción ou digamos o pergamiño pautado musicalmente con unha cantiga con música máis antigo das linguas románicas. El vai máis lexos, di que é o máis antigo que se haya feito en Europa. O pergamiño fíxose con toda seguridade na época de Alfonso X el Sabio. Algúns dicen que Pedro IV, pero non creo que se fixera con Pedro IV. De hecho, no estudio codicológico, cando aparece a letra A aí nas cantigas de Santa María, a letra A é a mesma, non no tipo de letra, pero esta é máis arcaica, é máis antigua, non? Eso veríase se víramos aí ao estudiar letra a letra, palabra a palabra. Bueno, logo fixemos tamén a transcripción de cada unha das cantigas postas de modo que sean podido ver agora por cualquera, non? Aí están as 7, non? As 6 non están, porque non é a única que non ten, que está faltan as notas, está o pautado, pero faltan as notas, non? Bueno, e aí algúns dos traballos, das cousas máis elementales. Non, e o pergamiño ao final, terminado ao final, bueno, ven a ser isto, quitándolle, aquí se poden ver os pequenos detalles, os pequenos buratos e todo que ten unha precisión absoluta e total, e este é un certificado notarial de autenticidade, da tirada, de todo. Pero a persona que colla isto nunha universidade, nun colegio, en calquer sitio, podrá estudiar o original con a mesma solvencia, podrá estudiar o pergamino que así o fixera na Morgan de Nova York. Eu diría que con moita máis solvencia, porque o pode mirar e collelo como lle dé a gana. E ali non o pode escoller como che dé a gana, nin miralo como che dé a gana, non? Antes omití un detalle que quizás se me pasou, porque falo sempre así un pouco de modo global, aunque creo que comentamos. É dicir, que o fondo este mismo da fotografía contamina a fotografía en sí mesma, non? E esa é unha das cousas que hai que correxir durante os traballos, que é isto que se fai aquí. Se ustedes ven o da izquierda, o original, ten lixeiramente un color diferente do nosa proba no fondo global. Por qué? Porque será a primeira proba que estaba axustada ao color do original, como ven aquí, ve? É dicir, que aí hai un detalle de como queda na fotografía, se reproducira directamente, e aí hai un detalle do original. Ven que a diferencia é notable en cuanto aos fondos, non? Seguindo con eso de fer o que
que nadie fai o que debe facer. Bueno, aí son as pieles. A piel é quizás un dos asuntos máis sencillos a hora de encuadernar. Un libro está encuadernado en piel, que pode ser terciopelo, sei que está encuadernado en terciopelo. Terciopelo foi unha moda en torno ao siglo XV, anteriormente eran encuadernados en piel, no siglo XI e XII eran en piel vuelta, piel estezada, unha piel que se curte a ceniza, non? Pero unha cousa tan sencilla como pode ser unha piel, proximuna é todo conveniente de que a tuvo que doblar, no medio xa non se podría utilizar. Unha cousa tan sencilla como isto, como unha cousa tan sencilla como isto, que é unha piel dunha cabra grande por eso, pois é difícil de encontrar unha piel dese tamaño que non teña ninguna imperfección. Isto é de doblalo, de metelo neste tubo, porque senón isto quedaba excesivamente largo. Que diferencia ten esta piel con cualquier outra piel? Pues a diferencia que ten é notable. Esta piel está curtida de modo natural. É dicir, esta piel, por exemplo, non se, é imposible encontrala en Europa. Por qué? Porque en Europa, entre a cabra ou a vaca ou o animal que sea, o lunes no matadero por unha porta, e o viernes por outro están vendendo a piel en Ubrique ou están fendo uns zapatos para calquera de ustedes ou fendo calquera outra cousa. Que pasa que con esa piel? Esa piel foi tratada con cromo e produtos químicos que eliminaron os poros da piel, sellaron os poros, entonces a piel é máis dura. É interesante po zapato, porque é máis impermeable a agua, non? Pero non serviría, por exemplo, para facer un traballo este tipo, non? De facer algo que durara e permanecera. Este é un estampado en ouro na encuadernación do Atlas Ballard. Isto fíxose en Francia no ano 1547. Curiosamente, aparece un mapa de Australia, cando os ingleses chegaron a Australia en 1770 e colonizaron a Australia. Fálase en Australia inglés e non portugués. A toponimia está en portugués. Isto fixes no ano 1547 en Dieppe, en Francia. Por que non se fala portugués? Polo que lle pasa sempre aos portugueses, non? Manuel I tiña uns grandes recelos da corona de Castilla, aparte a división da terra entre portugueses e castellanos co Tratado de Tordesillas, pois non sabían moi ben se Australia sería portuguesa ou sería nosa. Entón, el ditou unha lei. Todo aquel que revelara calquer detalle sobre os descubrimientos geográficos, pues era ejecutado. Era unha lei radical que tuvo efectos importantísimos. Entre eles, posiblemente, que en Australia se fale inglés e non se fale portugués. Porque os portugueses chegaron aí en torno ao 1520, 1522. Os portugueses iban a Timor. E sin querer chegaban a Australia. Caen unhas corrientes ali, moitos deles iban terminar a Australia, non? Agora, pois está moitas probas de todo eso, aparte do mismo mapa, non, que se fixo, xa digo, no 1547 en Francia, a toponimia está en portugués. Se o fixeran os franceses, o cartógrafo non fora francés, pois posiblemente escribiría en francés, non pondría a toponimia en portugués, pero os portugueses da época dos descubrimientos, cartógrafos eses eran os máis importantes do mundo. Portugal xa estaba nun mal momento económico, entonces a vida dos portugueses, alguén quixera escribir sobre esa época, é realmente interesante, porque os cartógrafos de día traballaban para a corona de Portugal, pero pola noite vendían os mesmos secretos aos castellanos. Eso é unha realidade. Por eso, por exemplo, este ano cúmprese 500 anos da chegada de Magallanes ao Alcázar, con 12 cartógrafos portugueses para preparar a volta ao mundo, non? Manuel I mandou fer un atlas, que é o Atlas Miller, que agora se conserva na Biblioteca Nacional de Francia,
Ese atrás é tremendamente curioso, porque un dos mapas que ten é un mapa do globo terráqueo, e non é un mapa para dar unha información, é un mapa para dar todo o contrario, non? Manuel I fixo para que chegara al Mauro de Carlos V, e dille, cuñado, ele estaba casado con Leonor, unha irmá de Carlos V, entrégame ese malandro, esa pandilla de malandros que tes aí, que os vamos a arreglar contas con eles en Lisboa. Non gastes o diñeiro con eles, non gastes o diñeiro en preparar barcos, mandos para cá. Por suerte, Carlos V non lle fixo caso e iso foi adiante, pero a intención era outra. Logo, desgraciadamente, o Manuel I ocorreuse tamén morrer, a muller casouse con Francisco I de Francia, e o Miller está na Biblioteca Nacional de Francia, non? É curioso tamén un mapa que hai aí, porque foi pintado por Lopo Homen. Lopo Homen é unha familia de cartógrafos portugueses de sempre, non? Terminamos enseguida, Terminamos enseguida. É que foron os primeiros que puxeron a Xapón nun mapa en Europa e obligaron a persona desas a que pinte tan eminente un mapa que é falso completamente, pero pintou-no e cartografiou-no religiosamente, non? Bueno, aquí comentábamos o tema da piel. Esos son distintos instrumentos para rebaixar as pieles, aqueles, para cortalas, en fin. Estos son para fer os gravados dese tipo de cosas. Todo isto requiere un montón de traballo, porque cousas tremendamente sencillas como pode ser esta. Esta é seda. Pero está claro que non é unha seda que é do 1547. É unha seda da hora, non? Pero está embellecida e con todas estas historias porque é tal como está a original. Isto que pode parecer sencillo, de sencillo non ten nada, porque hai que reproducir eso precisamente onde está, imprimir aí os 18 mapas onde está, ten todo un montón de características, como pode ser logo o interior. Este é un mapa curioso, porque é un mapa orientado ao sur, é dicir, os poucos mapas que é orientados ao sur, non? Aquí vemos México abaixo, que hai que dar a volta para verlo como se quere ver ahora mismo, non? E aí temos o Dorado, en busca de ouro, que levou a tantos hispanos e portugueses a morte buscando ese lugar, non? Bueno, vamos ser xa moi rápidos. Aí é o cortado das pieles nun momento determinado, esos son gravados. Se esa piel non fora curtida de modo vegetal, isto faise nese momento a base de forza, pero logo tende a escupir, tende a desaparecer. É como cando apretamos algo moi duro que logo desaparece. Bueno, a terminación das esquinas. Aquí hai outro detalle importante, non? Ese é o Beato de Liébana, códice de Girona. Por que códice de Girona? Porque se conserva na Catedral de Girona desde o ano 1075. Non se fixo en Gerona, fixose na provincia de Zamora. Pintou nunha muller. É curioso, porque aí está o primeiro retrato do apóstolo Santiago. Estamos falando do ano 970, non? Beata é unha persona importantísima para Galicia, máis importante por de Santiago, non? Porque el foi o primeiro que no ano 775 escribiu, siglo VIII, escribiu o Himno Dei Verbum. E no Himno Dei Verbum é a primeira vez que se invoca a Santiago como apóstolo de España, se lle pide axuda, protección. Había unha cita anterior nun libro que é o Decretum Apostolorum no Vaticano, pero eso nunca se había sabido na Península Ibérica. A primeira cita que hai aparece neste, bueno, o primeiro retrato aparece neste libro e a primeira cita fixoa precisamente Beato, non? É que convertiu Santiago por necesidades que non vamos a comentar agora porque non hai tempo, pero este é a encuadernación, o proceso de mismo original. Fixémoslle un gran favor este
este original faeno, por varias razóns, porque o limpamos, estaba cheo de cera e de fume, non o limpamos nós, pero pagamos a factura, limpamos o Archivo Histórico Nacional, que é importante, consensuado con todos, non? Cando se fan as cabezadas dun libro, algo tan sencillo que isto que temos aquí, hai que faelo manualmente, vai se cosendo unha a unha, non? Porque claro, son todas distintas, é algo que non se pode conseguir, por supuesto, industrialmente. Estes son encuadernacións especiales, son encuadernacións, por exemplo, cando a Felipe VI nombraron rei, o goberno de Portugal regalou este libro, que é un apocalipsis moi bonito, que está na Fundación Gulbenkian en Lisboa, non? Pidíronos que lle fixéramos algunha nota de distinción. Está claro que no original non lle femos ninguna nota de distinción, está igual, o do rei ou de calquera outra persona que o ten. Pero sí, lle femos un estuche especial, que para mí foi un error. Foi un error porque pensei que tendría a mesma heráldica co pai, non? Claro, a heráldica do pai tiña de haber feito anteriormente. Claro, pasei un precio que logo dime, pero non é azul, o pai era azul, é roxo, é isto, non sei que... Bueno, unha historia, porque fer os gravados eses en bronce, porque además po detalle quedara ben, eses gravados vanse aos 18.000 euros, é dicir, porque o mismo os podía servir para fazer 1.000, que quedaría super amortizado, pero pon solo pois, é un tanto delicado. Ao final acabei pagando máis da mitad do asunto, porque o precio que había dado non se correspondía ca realidad, non? Porque se fora do outro rei mismo, aí tiña un encargo que fixera para... Aquilo está feito po Papa anterior, o Beato, este é a Biblia de San Luis, pero son encuadernación, é o estuche únicamente, o interior é igual. Isto está feito po anterior presidente de Estados Unidos, po señor Obama, non? Pero, xa digo, é o encargo do estuche, e logo o interior é... Isto teño feito para moita xente. En Estados Unidos fíxeno tamén para... Pode ser un certificado notarial, concretamente, da tirada de edición. Fíxeno para Clinton, fixen o CIFAR, para Jimmy Carter fixen un beato, que foi curioso, porque case sempre piden que lle poñas presidente desto, daqui ou dali, e o único que pediu cando foi Carter era que se puxera Jimmy Carter, única e exclusivamente, non? Bueno, por que femos algo diferente? Bueno, o arte da perfección ven copiámoslo dun artículo que me dedicou o Times no ano 2001. Este é un artículo moi interesante que se publicou en Rusia no Hermitage, aí está en inglés, pero os autores son Hermitage. En fin, hai que fer unha cousa destas, pero hai que difundila, non? Hai que... Os demais teñen que consideralo tamén interesante, se non faz algo moi bonito, pero é para ti. Bueno, faz un, faz dous, pero non podes fer máis, non? Hai que conseguir vendelo en todo o mundo, non? Entón, isto é importante, non? É importante que un periódico como Le Figaro escriba ese artículo, ou isto do Atlas de Dieppe, que é o Atlas ese que comentábamos antes, nunha revista monográfica de cartografía. Bueno, así podíamos ver montóns de cousas. Ese, por exemplo, de arriba, é un artículo tremendamente interesante, fantástico, porque é o texto, isto é de Taquinos Sanitatis, un manual de salud, o texto escribiu en Bagdad no ano 1036. E agora, curiosamente, no siglo XXI están nos dicindo o mismo que decían no ano 1066, porque aí basaba a salud nosa, a salud de todos, en 5 principios. Decía, alto, coida o que comes e o que bebes. Ten en conta o aire que respiras. O exercicio e o reposo, era a terceira recomendación. A cuarta, os estados, os humores, aí xentamos nos fluidos, entramos en distintas cousas, e o quinta, os estados do ánimo. É dicir, se unha persona está deprimida, está abatido, non é a mellor solución para curarse de calquer cousa. Ao fin de contas, son principios que agora están cada día máis de moda, non? Hai cidades como Barcelona
que agora parece Río de Janeiro, todo o mundo anda correndo polas calles, para aquí e para ali e para outro lado. Ese era algo que antes se vía cando un vai a Río, non? Pero non en Barcelona, non? E agora vese en todos os lados, non? Esa era precisamente sobre o libro da felicidade e isto é sobre os portugueses terminando xa, en fin, hai distintas cousas. Esos son todos os artículos sobre o Pergamiño Binder. Quizás foi un pouco duro cos autores que fixeron estudios de Binder, non é que fora dixera nada contra ele, ni moito menos, senón que dispoñían dun material que non permitía estudialo de outra maneira. Aquí hai un gran... Me recomendaron como autor a min, precisamente cando o Tabani, po estudio non? Pero logo, despois de ver o que había escrito e todo eso, pois, haber tido o original nas maus e tal, pois decidí que non, porque claro, para ele sería tamén un asunto delicado, unha persona que está reconocida en todo o mundo, precisamente por estudiar o Pergamiño Binder, que tuvera que rectificar en moitas cousas, que ele non tuvo ninguna culpa, porque traballou con aquelas imágenes que máis facilitou a Universidade de Uppsala en Suecia, non? Para que sirva o que faemos? Bueno, para moitas cousas. Esta, por exemplo, é unha exposición que se fixo entre outubro de 2014 e enero de 2015 na Consellería, o goberno francés, e estaba dirixida a exposición polo Louvre e pedíame exactamente prestada a Biblia de San Luís para expoñela. Posiblemente o goberno francés podría ter o original se o pedira, é un estado moi importante, non? Pero eles entenderon, lástima que non se poda ler, que non agregaría nada o original, o exemplar que nos prestamos para esa ocasión, e máis que agregaba algo, porque agregaba, a maior parte da Biblia está en Toledo, pero hai unhas páxinas na Morgan de Nova York. Este é o estado italiano, é moi curioso, porque eu teño 3 netos que son medio italianos. Me compraron un Teatro Sanitatis para regalar a reina de Jordania. Por que me alegra? Porque Italia é un país onde os italianos levan o ADN, no seu ADN levan a arte, non? Por outra parte, son moi orgullosos, non? Tremendamente orgullosos. Non podo dicir que o italiano en calquer cousa non é o mellor que hai, non? Entón, co Ministerio de Cultura me hubiera comprado eso para a reina de Jordania. A verdade é que me encheu de satisfacción. Clientes especiales? Bueno, por si estes todos, aquel outro libro que fixemos, Peses, que é María de Navarra, son distintas. Por que a buxe aquí? Bueno, este é o segundo libro que nos fixemos. Esta é unha fotografía que tuve eu a través dos periódicos, é dicir, que non, de casualidade, entereime desa maneira de que estaba na Casa Blanca, non? Bueno, cando se fixa a película El Reino de los Cielos, por exemplo, os meus libros serviron para a preparación do Palacio de Jerusalén e un montón de información que se cedeu a Ridley Scott porque eles a pediron, non? En películas, cando ustedes viron a serie de Isabel la Católica, esta é a Biblia de San Luís, aquí, ali, este é concretamente o Francisco I, xurando aí. E, bueno, moitísimas gracias. Bueno, muchísimas gracias a ti, Manuel, por acercarnos a tu trabajo, que es apasionante. Seguramente alguien habrá que quiera hacer alguna pregunta. Tenemos poco tiempo, pero algún tiempo tenemos. Ahí hay un señor. Sí. Yo le quería preguntar dos cosas. ¿Cuánto tiempo le lleva la producción y cuántos ejemplares hacen? Y otra cosa, si tiene algún ejemplar en la biblioteca del Capitolio, que parece que es la más completa del mundo. En la biblioteca que está en Washington, se está refiriendo a la biblioteca de Estados Unidos, sí. Tenemos, yo creo que todos mis libros están en la biblioteca esa que está en Washington.
he estado allí, ahí fue la primera vez que me sentí viejo, en Washington precisamente, ¿no? Cogía un tren desde Filadelfia y es la primera vez que que se levanta un tío y me dice, por favor, siéntese aquí. y que me dejó el sitio. Es decir, que me acordaré siempre de los siempres de ese sitio, ¿no? He hecho algunos libros ahí en Estados Unidos. Y esa era una de las preguntas. La otra era... El tiempo que lleva el material de hacer. Yeah. ¿Cuántos hace? Bueno, eso depende mucho. ¿Qué tiempo yo llevo haciendo eso? El tiempo varía mucho, de acuerdo. Mire, la Biblia de San Luis, por ejemplo, por ponerle un ejemplo, la hicieron entre 1226 y 1234. Es decir, los que trabajaban para Blanca de Castilla en París tardaron 12 años. Yo lo he hecho en 6, es decir, que gano por goleada, ¿no? 6 años. Pero la Biblia de San Luis tiene 4.887 pinturas diferentes. Eso es un trabajo enorme, ¿sabe? Porque hay que mirarla una vez y otra vez. Y la Biblia de San Luis, que también pagamos la restauración y la limpieza, tuvo mucha suerte de encontrarse con nosotros, ¿no? Tuvo muchísima suerte de encontrarse con nosotros. Porque el volumen 2, hay 2 páginas en el medio que se han perdido prácticamente, porque cuando la cogimos tenía hongos. Y gracias a eso que se miró en ese momento, pues eso se corrigió. Se perdió una página, la mitad de otra, se perdió la pintura. Pero eso podía estar ahí años y años y años sin que nadie la viera, porque estos libros son inaccesibles, ¿no? Entonces... Y no está igual un libro en una catedral que está en la Biblioteca de Francia o de España o de Portugal o de cualquier otro país, ¿no? Es decir, las condiciones son desgraciadamente para el libro diferentes, ¿no? Yo te voy a hacer una. ¿Hay algún libro que tú sepas que existe y que todavía no has logrado ver? La verdad es que no recuerdo ahora ningún libro. Había unos libros que me había recomendado un catedrático de la Universidad de Zaragoza y que estaban en la biblioteca. Además me lo presentó como un asunto muy fácil de hacer. Él está casado con una rusa y estaban en la Biblioteca Nacional de Rusia, ¿no? Cuando lo vi, me enseñaron el primero, me sentí ya tan fatigado porque me dijeron que era 18 y no vi ninguno más, porque es un trabajo irrealizable. Es decir, eso solamente se podría realizar, es bien bonito al estilo ruso, pero eso solo se podría realizar si lo paga Putin, ¿no? ¿Y tenemos alguna posibilidad de que lo pague? No. No me he atrevido a sugerirlo, pero lo podíamos hacer encantado. Sería un montón de años, un montón de complicado también. Muy bien. ¿Una más? Hola, boas tardes. Hola, Benvido entre nós, moitas gracias por estar aquí. Eu quería facerche unha pregunta respecto á profundidade do traballo. Cando fixeches a presentación da Biblia de San Luis, dixeches unha frase como que aquelo fora un traballo tan exhaustivo e tan grande que nunca máis volverías facer tal cousa. Por certo, nunca máis volveré. Sí. Entón, a pregunta é, realmente, cando se está facendo ese traballo con estas obras, tal vez porque a Biblia de San Luis é inmensa, pero un sinte a veces no medio do traballo a incapacidade para poder lograr esa perfección, e iso é por a propia o propio estímulo de alcanzar esa perfección, ou é porque desborda unha veces o traballo para satisfacer
os propietarios do libro? Bueno, hai varias cousas na Biblia de San Luís. En primeiro lugar, ningunha cultura, nin os mesmos cristianos foron capaces de repetir unha obra onde haxa 4.887 pinturas diferentes. Eu estudiei cinematografía, estudiei como se feían antes os dibuixos animados, que non ten nada que ver como se fan agora, non? E sempre sentí unha admiración profunda por toda a xente que fixe esas películas de dibuixos animados, que era dibuixo tras dibuixo para generar un movimiento e todo ese tipo de cousas, non? Creo que nunca houve unha capacidade intelectual ou que se haya repetido para generar ou poder fer algo como a Biblia de San Luís. En cuanto ao hecho de non repetila, esa é unha razón xa fundamental. En todo caso, 6 anos nunha vida son moitos, non? É conveniente pensalo. Eu, cando teño algunha dúda, por exemplo, fixemos moitas veces na Biblia de San Luís ou en cualquier outro, podemos, se volvéramos aí atrás, cando se están fendo aquelas pruebas, a xuxereamos a prueba, cando non é un azul ou é un roxo ou é un color, e visualmente somos incapaces de ver se hai algunha diferencia co original. Femos un pequeno burato e montamos a páxina encima, porque entonces se hai algunha diferencia pódese ver polo cambio de tonalidade. É dicir, que é realmente complicado e realmente difícil. Mirar 4.887 pinturas diferentes, o oro que pudo haber crequelado, é dicir, rotos en algún momento determinado, é francamente complicado. De todos modos, tes unha excelente memoria, Eu non me acordaría do que dixen aquel día. Bueno, pues muchas gracias otra vez, Manuel, y esperemos que sigas haciendo cosas que nadie más hace. Moitísimas gracias a ustedes. Gracias. É un placer inmenso.